A presentación do noso proxecto. Ola, bos días. Somos o alumnado de sexto de primaria e hoxe vimos a falar dos acontecementos máis destacables do século XX e XXI en Galicia e das cousas que aprendimos ao longo deste curso. A emigración no século XX e XXI en Galicia era moi numerosa ao principio do século. A maioría de xente viaxaba a América en barco en busca dun futuro mellor, porque aí había moita fame. En Arxentina chamábanlle os españois galegos, dado a cantidade deles que eran. A maioría das persoas volvían, pero outras morrían lonxe da terra que os vía nacer. Os que volvían, chamados indianos, facían grandes casas con palmeiras e axudaban aos concellos como Pedro Muros. A Guerra Civil Española foi un conflito armado que tivo lugar no noso país entre 1936 e 1939. Foron dous bandos, o bando republicano, que defendía a Segunda República, que estaban formados por os socialistas, os comunistas, anarquistas e os grupos de esquerdas. Os rebeldes, os nacionalistas, que estaban os dirixía o xeneral Franco. Moitos dos bisavós dos nenos e nenas de sexto foron á guerra de xeito obrigatorio. Realizamos un traballo que recollía todas estas anécdotas. En Galicia a Guerra Civil afectou moito. Deixou pobreza, fame e destrucción. Ademais, houbo represalias e perseguido como o noso veciño Foucellas. O Estatuto de Autonomía é unha norma básica da nosa comunidade autónoma que recoñece a súa nacionalidade histórica. Conta con 5 títulos, con 57 artículos. Os principais cambios que houbo a partir desta lei, que se aprobou en 1984, foron a creación de institucións novas, asumir competencias e fortalecer a identidade gallega en España. Tamén, a partir da súa aprobación, se recoñeceron dous idiomas en Galicia, o castelán e o galego. E, por último, presenta oficialmente o escudo, a bandeira e o himno de Galicia. Agora imos recordar a pandemia de COVID-19 producida por un virus que se orixinou en China no ano 2019, en decembro. En España foi declarado estado de alarma o 15 de marzo do ano 2020. Este virus transmitíase a través das gotiñas de saliva que expulsábamos ao falar. No confinamento non podíamos saír da casa. Este proceso durou ata xuño dese mismo ano. Unha vez que podíamos saír da casa, tiñamos que saír ca mascarilla e gardando unhas medidas de seguridade. Os principais síntomas para detectar este virus son a tos, a febre, a fatiga, a conxestión, a dificultade para respirar, dores nos músculos, pérdida de olfato e gusto, etc. No confinamento, neste tempo, non podíamos ir ao colexio, entón recordámolo como días tristes. A defensa dos tesouros naturais. En Galicia hai moitos parques protexidos como patrimonio natural. Un deles é a Praia das Catedrais, que nos fascinou dados aos seus arcos. Ademais de zonas de mar, en Galicia tamén hai un gran patrimonio en bosque atlántico, como as Fragas do Eume, o Courel, os Ancares, etc. E conta cunha flora autóctona que cada vez escasea máis polas crecentes plantacións de eucalipto. Nestes dos últimos anos, despois dos séculos escuros, a escritura cambiou. En teatro destacamos a Neira Vilas e Blanco Amor. En narrativa destacamos a Manuel Rivas, en lírica a Castelao e a Xelarias. Nestes últimos anos, Galiza contou con innumerables deportistas importantes, como por exemplo Gómez Noya, 5 veces campeón do mundo en triatlón, ou Ana Peleteiro, atleta de Ribeira con medalla olímpica. Tamén Adrián Ben, outro atleta de Viveiro que acadou moi bons postos en mundiais e xogos olímpicos. E tamén Gómez Noya. No, David Cal, que piragüista de Pontevedra. No século XX produciuse un dos gran cambios para a información e a socialización. Trátase da chamada era dixital. Agora hai internet, que antes non había, e grazas a iso podemos pasar información e recibila con facilidade. Tamén podemos socializar a distancia. Pero a súa utilización ten os seus beneficios e os seus prexuízos. Un dos beneficios é que podemos estar un cachiño entretidos e comunicados. Un dos prexuízos é danos na visión, dor do corpo, non saír ao exterior a respirar aire puro e non esquezamos unha ferramenta para facer bullying, o ciberbullying, a través das redes. E ata aquí a nosa presentación de sexto de primaria. Espero que aprendesedes moito ca historia recente e na actualidade de Galicia e que vos sexa do voso agrado.